Xornada de portas abertas. Carlos Negro. Non exixes do meu corpo que sexa un campo de batalla. Levo anos a intentar convertelo nun mapa de tenrura. Lavo todas as mañas o meu rostro para non semellar un home feito de dereito. Non teño máis patria que a palabra, un xardín mollado, a pel espida na que te recibir sen armas nin ofensas. Ben sei que me chaman pai, mas non pretendo que o meu sexo funde dinastías. Por iso, non lle poñes adxectivos ao desexo. Non me reduces a un código do carné de identidade. Tan só chámame por un nome secreto como a quen descobre a neve por vez primeira. Agardo e non conquisto. Non fecharei para ti a porta con chave.